Estou intoxicado con tantos versos que levo archivados na memoria, que van revoltos no meu corazón sin orden ni concerto. Cansa, ás veces, a carga que un leva consigo, o lastre de soños inútiles, de lúas románticas e de froles podres. Na cama molida non se goberna a vida. Decídeme que pensará de min un mestre zapateiro, un oficial de albañil, si intento pagarlle con uns versiños o seu traballo. Si quero trocar un par de poemas por unos zapatos, por erguer un valado ou por calear as paredes do meu cuarto. Na cama molida non se goberna a vida. É un dalle que che pego, intentando soñar a vida en troques de vivila en toda a súa crudeza. Será cecais máis doado escribir un poema ben medido e rimado que erguer unha ponte ou que ensertar perfeutamente unha cerdeira? Na cama molida non se goberna a vida. Esa teima de ir escolmando palabras para valeirar nelas o que ollamos, escoitamos, observamos e sentimos, poderá axudar a un semellante. Ese oficio de competir cos pásaros, de apreisar a beleza, dar testimuña, non será un exhibicionismo fechendoso? Na cama molida non se goberna a vida. Tanto artificio, tanto xogo verbal, tanto requintamento no decir, tantas reviravoltas e tantos recovecos, tanto retorcer as cousas e buscarlle 40 pés ao gato. Explican cosa alguna? Non será mellor berrar a verdade núa, sin metáforas? Na cama molida non se goberna a vida. Queridos colegas, amantísimos cofrades, non estará toda a poesía nos cantares do pobo e toda a sabiduría nos refrás? Na cama molida non se goberna a vida.